16 mozos e mozas participaron na primeira edición do Obradoiro de Emprego Xóvenes que acolleron os concellos de Moraña, Valgas e Portas. Neste caso, o alumnado formouse durante un ano nas modalidades de albanelería e forestal. Hoxe, na clausura, o delegado da Xunta en Pontevedra lembrou a aposta que se fixo por eles cun investimento de 450.000 euros. Unha cantidade importante para que durante 12 meses poiderades estar formándovos e ao mesmo tempo recibindo unha asignación por formarvos, non? Eu creo que a mellor forma para incorporarse ao mercado laboral é formándose. Hoxe en día, verdadeiramente, a formación é o máis importante que podemos facer para poder ter esa primeira oportunidade. O Obradoiro de Emprego incluiu tamén formación transversal en materias como prevención de riscos laborais, igualdade, informática ou medio ambiente. Na clausura, os tres alcaldes coincidiron na utilidade destas accións formativas que permiten á mocidade da zona unha primeira oportunidade no mundo laboral. Creo que é unha ocasión que os abre unha porta ao mercado laboral. Ahora mesmo hai moita demanda de forestais, de sardiñeiros, ahora mesmo tamén de albañilería está habendo unha demanda impresionante e seguramente este foi unha porta para o mundo laboral. No día de mañán pois teñades esa salida laboral que ao fin e ao cabo é o que consiste estes obradoiros de emprego, non só un traballo, non velo como un traballo, sino como unha formación. Os alcaldes tamén aproveitaron para pedirlle á Xunta que este tipo de accións formativas teñan unha duración maior. Demandar aquí ao delegado de que si pode ser que vayan ampliando, porque para a hora da formación é importantísimo e canta máis prácticas haxa, moito mellor que mellor formados son, non? Que vexan a posibilidade de poder incorporar a ampliación, porque para vos é un ano, pero para os maiores ainda é menos, que son 9 meses, non? Ademais, grazas á parte práctica deste obradoiro, os tres concellos foron beneficiarios de distintas melloras en edificios de titularidade municipal na modalidade de albanelería, así como traballos do control da biomasa e outros de tipo medioambiental a través da modalidade de forestal.